Santiago volve ser a inspiración dos que pasean sempre con caderno, pinturas e a necesidade de plasmar as paisaxes e as persoas cas que se cruzan. O Encontro Internacional de Cadernos de Viaxe Compostela Ilustrada reúne profesionais e afeccionados para encher as rúas de moita arte. Os participantes en Compostela Ilustrada dedican as mañás a sesións de debuxo e pintura en lugares emblemáticos da cidade como a Praza de Abastos, Praterías ou Alameda. Salir a la calle con amigos, conocidos que tienen la misma pasión y juntarnos para dibujar, estar un par de horas, te va desde el mundo. Teñen tamén obradoiros con algúns dos profesores que pola tarde se encargan dunhas conferencias en que o debuxo acompaña as palabras. Demostracións de debuxo e conferencia, non? Que é unha cousa moi divertida en que a xente ve como se debuxa, neste caso azulexos que fixemos con Ximena Mayer, e ao mesmo tempo contan unha historia, como se enfrentan eles ao traballo. Esto en la cerámica sí, pero yo dibujo mucho hago muchos cuadernos de viaje desde siempre, o sea que sí, combino las dos cosas. Esto ha sido, en realidad era por variar un pouco. Un encontro que nace en 2016 para crear un espazo en que dar cabida aos que non poden sair da casa sen un caderno, lapiceiros ou acuarelas. Coa cidade por inspiración, xordan despois moreas de proxectos. Y entonces, después del festival, ella me invitó a quedarme unos días para ilustrar este libro. De mulleres en Compostela, non? Que o que fago é situalas en diferentes espacios para que a cidade se encha ca súa vida. Os composteláns están xa feitos a topar polos recunchos da zona bella, grupos que debuxan as súas casas, rúas ou bares. Algún afortunado mesmo quedará coa ilustración, pero as máis delas volverán nos cadernos e carpetas para completar as coleccións dos que crean as súas propias postais do vivido.